O Diario Oficial de Galicia publica hoxe a declaración como ben de interese cultural do Castro de San Cibrao de Las, situado nos termos municipais ourensáns de San Amaro e Punxín, polo seu interese científico e a súa importancia histórica, sendo un dos xacementos arqueolóxicos máis sobranceiros e coñecidos da comunidade. Esta distinción que lle outorga a máxima protección para a súa conservación e a que deu o seu visto e prazo o Consello da Xunta a semana pasada, recoñece así o seu valor como ben representativo do patrimonio de Galicia, o tratarse dun elemento crucial no coñecemento da Idade do Ferro, especialmente na súa fase final e o inicio do período romano. O expediente destaca o seu bo estado de conservación, cun 15% da extensión do poboado xa escavado e musealizado. Neste senso, o informe recolle as sucesivas intervencións que permitiron sacar á luz numerosas estruturas, tanto habitacionais como de outro tipo, como murallas, rúas, portas. Ademais, tamén se acharon materiais arqueolóxicos de grande importancia para a investigación e a divulgación, de maneira que constitúen un valioso recurso patrimonial. Deste xeito tamén se fai fincapé na excelente preservación da súa integridade, sen que se vise afectada substancialmente a súa morfoloxía ao longo dos varios séculos de historia. Esta singularidade foi a que fixo que a Xunta o escollese para crear o Parque Arqueolóxico da Cultura Castrexa, un centro de interpretación inaugurado no ano 2014 para difundir este coñecemento entre a poboación. De feito, como resultado disto, conseguiuse a consolidación dos restos exhumados e a creación dun lugar histórico amplamente investigado, musealizado e protexido, sendo un dos xacementos arqueolóxicos máis visitados de Galicia.